Que maravilla, hoxe contamos co rei das tartas. Benvino, Carlos. Moi boas, moi boas. Toma asento, ponte cómodo. Moitas gracias por invitarme, moitas gracias. É un placer para nós terte aquí. Bueno, para mí un mismo, verdad que sí. Exacto. Dá gusto estar aquí. Bueno, rei das tartas, en aquí agora. Vamos coa primeira pregunta, non é a máis difícil, pero é complicadiña. Tá ben. Quen é Carlos Folgueira máis alá do rei das tartas? Pois, máis que o rei das tartas sempre direi que casi son un príncipe. Moitas veces o digo en plan de broma, pero en realidad o rei era meu pai. Entón eu penso que o que me queda seguir con esa labor que fixo de grande. Eu penso que rei só vai un. Entón, intentar que esa labor vaya para diante, con traballo, sobre todo con moita humildade, que a cousa, bueno, pouco a pouco vai andando. Cando falamos de Folgueira, do apelido Folgueira, asóciase ás tartas. Como recordas o teu pai naquela época? Os meus recordos son moi bonitos, porque meu pai incluso, aínda que non foi unha persona que non chegou a ter estudios, o tema de marketing, o tema de ver os negocios vía desde moi lesos. Entón, desde pequeno non teño irmãos. Entón, desde pequeno sabía, a mí tampouco nunca me gustou estudar moito, tampouco era bon estudiante. Entón, desde pequeno dicíame, tú, pegadillo a min, e vamos. Entón, empecé a ir ás feiras con el, daquela, íamos, sempre me acordarei, tíamos uns cabalos todos con gollao, unha mesa de praia, unha sombrilla, non eran destas feiras que son ahora tipo Silleda, eran feiras de muestras, normaliñas. Entón, aí tuve unhas vivencias con el, indo a Gijón, a Villa García, a un montón de sitios boas desde o principio, que así faz ver o que costa os propios negocios andar, e hai unhas convivencias que incluso agora penso que nas hai tan grandes, porque todos os que empezamos daquela, nadie tiña ni patrimonio, ni nada, ibas o que foras a botarlle un pouco de valor á vida e dar a conocer o produto. Exacto, porque tamén, a ver, unha cousa é vender tartas, e outra cousa é acabar nun 2, 3, sí, a jet set de Marbella, e ademais as vosas tartas na boda dos reis de España. Sí. Eso era normal? Como vai? No, eso eu penso que foi algo, por iso te digo que o rei era o rei. Eu, por exemplo, son un pouco extrovertido, gustame o tema de tirar para diante cos negocios, pero o que era meu pai, eu acordome que estuve na Coruña estudiando pastelería 3 anos, e incluso fixen pastelería, e aparte facía relacións públicas, estudiaba carreira de relacións públicas. E os propios profesores de relacións públicas mo dicían, mira, Carlos, está ben, aprenderás unhas cuantas técnicas ou algo, pero tes o mellor relacións públicas que hai en España, que é o meu pai. Entón, pégate ben el, aprende, porque o que pasa que o dele era innato. A forma de ser del, arrolladora e tal cual, daquela non había estes medios que hai agora de internet e nada. Entón, el, artista que podía ver un sitio, buscaba a vida para velo, amistades que conocía así de boca, pues buscaba na gallega, na española, é dicir, a primeira vez que fomos a un 2, 3, que teña moito trato con Cándido Segovia, dos Cochinillos, que tamén iba, que ao final fixéronse moi amigos, pues o primeiro día que foi por mediante de amistade de Cándido, pues Chicho Ibáñez Serrador quedou impregnado de como era el de carácter. Entón, aí, mira, foi 5 veces. Pues a partir de cada ano que fagamos o das regións, quer dicir, eso é como o bigote, por dicir algo grande, pero eso é innato na persona. Claro, sí. O teu pai ao final inventou o marketing porque aí está. Tiña unhas ideas que non tiñan outras persoas. Claro, ao final era un produto conocido no pueblo, e pouco máis, é dicir, despois nosotros damoslle o noso sabor e as nosas características de facer a tarta, pero era reconocido no propio pueblo, entonces de conocelo pro pueblo, a provincia, en Galicia, e depois xa fora, e depois todo o que se montaba el fora tamén, había que, como digo, había que botarlle moito valor, pero eu facía con unha cousa sencilla, penso que desa maneira a xente, o máis orgullo que teño é que a cantidad de xente que pasa polos negocios que vou montando é que te falan con moito cariño. Eu penso que é o mellor legado que pode deixar un pai ou un fillo, que é dicir, o cariño con que falan del. Falábamos de que, ademais do bigote, o gorro, todo, era un pouco o personaxe, era... Podemos dicir que a día de hoxe sería influencer, non? Sí, eu penso que Dios sabe Dios. Dios, con cantidad de cosas que hai de internet, eu penso que non sei a onde podía chegar, porque imagino onde chegou sin haber nada, estaría, eu que sei, pois a mellor en un programa a nivel nacional facendo seus produtos,
que decir, que a mí daría, que a mí caeríame a cara de vergonza en ese tema, entendes? Pero eu penso que xa che digo, el botaba un valor, e además eu penso que o facía con tanta naturalidade que eso enganchaba con todo o mundo. A personalidade xa. A personalidade, se depois era moi cariñoso, como intento ser eu, pues, toda a xente de paso que pasaba pola tenda, eu teño moitos clientes que veñen os pais cos fillos, e un fillo medio de 40 anos, co abuelo, e recórdase desa Madalena que meu pai, cando era pícaro, el foi pola tienda, daba un detalliño de que esas cosas, os pícaros pequenos, ao final, quédanse con esas cousas, parece mentira, pero quédanse, paran ali na área, ou para nosotros no negocio do pueblo, e dicen, oi, porque é que teu pai, a meu fillo, un cacho, recordan, quédanse que Come que lle regalou a Sí, Madalena. con dos bigotes, claro. Un home que tiña uns bigotes moi grandes. Era moi particular. Era moi particular, Claro. sí, que é verdade. Pero bueno, tamén tedes fotos con famosos, con Lola Flores, con Pantoja. Esa parede é Esa maravillosa. parede, sí, eso, de Lola Flores a Pantoja, Julián Pardo, Juan Pardo, Francisco, bueno, o que dices tú, o rei de España, o príncipe, bueno, a nivel político, todos os políticos de calquer rama, bueno, todo o tema de programas de televisión, incluso fixera a nivel nacional, acórdome eu, que xa tengo unha foto que está ben antigua de Pepe Navarro, cando Pepe Navarro estaba en Telecinco, Carai. é dicir... E ti tes algún recordo do teu pai cos famosos ou de algún famoso que pasase pola tenda? Eu recordo máis grande que teño, a mellor de xente que pasara pola tienda, ou un premio que lle deron foi cando o meu pai, de repente, en menos dun mes ou por aí, encontrouse moi mal, levámoslo ao hospital a Juan Caralejo, en 15 días tiña unha infección na sangre e falleceu. Estaba para darlle a medalla de Galicia en Santiago. Vaya. Entón, claro, xa estaban intensivos e non podía nin moverse. Claro. Entón, fun eu. E acórdome, de cariño, o rei de España, cando me deron o título para ele de Medalla de Galicia, sempre me queda grabado, bueno, que a ilusión que me falou, e o ben que me falou, o rei de España, preguntándome por meu pai, como estaba. Son desas cousas que a mellor che quedan grabados de xente que che marca un pouco. Claro. Houve algún famoso que repetira máis dunha vez que digas tú estás máis aquí que na casa? Sí, no, vamos a ver, ahora por ali, pola área de servicio, pues está empezando a pasar máis famosos dos novos, dos outros eran moitos dos famosos que fixo meu pai tamén, moitos xa están mortos, xa están fallecidos, entendes? Un dos últimos que vos visitou, quen foi? Un dos últimos que visitou, vamos a ver, déxeme recordar, Luís Tosar. Que guai, Sí, que guai. aparte que ten os pais, me parece que é cerca de Lugo, Sí, que entendido, sí. E sempre paraba, e sempre lle levaba unha tarta, aos pais. Os pais. Que ben. Sí. Que maravilla. Unha persona moi... E depois, bueno, para varios da serie da que se avecina, Sí. varios cantantes, tamén... Vimos por aí algún Kiko Rivera, algunha desas, sí, últimamente. Sí, no, é raro que cada... Seguides enchendo a parede, entón. Sí, gracias a Dios seguimos enchendo a parede. Encima, como pusen ali un tipo sillón ali na área... Que O trono, non? O trono, claro que sí. Entón, tanto xente particular como algún famoso, grupos de orquestas que tamén cada vez paran máis, fanse a foto, bueno, foi un pouco unha idea de darlle un pouco máis de propaganda Está ao genial, local. sí. Sí. Recordas algunha anécdota así especial que vivises na área de servicio? Anécdota así especial, se te sou sincero, non te recordo de... Non me recordo moito. Recórdome o mal que eu pasei no COVID. Eso sí que... No, normal, que... Porque Cando coincidiu, máis ou menos? Coincidiu que abrín en diciembre de 2019, despois de 5 anos de permisos e papeles, En aos marzo 3 meses de veio o 2020. COVID, con unha inversión recén feita. Que pensabas? Que pensabas nese momento? Pasei moi mal. É máis, eu penso que pasei o COVID ali 3 ou 4 veces. Na oficina, porque eu na casa non me podía quedar. Estabas a inversión ali, era non? moi grande, e financieramente o banco hai que pagarche. Claro. Sí. Non é como agora, que gracias a Deus estás amortizado,
ahora venche, o tomas todo como de outra maneira. Dentro de todo o que foi a pandemia, creo que un dos sectores máis castigados foi a hostelería, e sobre todo ti que acababas de comenzar cunha inversión enorme, deu de ser moitos anos aí traballando e de repente quedas sen nada. Claro, Sen claro, nada. sí, porque ao final a financiación foi casi total, entonces abriche, o primeiro mes e pico, bueno, estaba a cousa empezando a andar, estaba un pouco máis asentado, estaba con ilusión, e claro, ben o COVID, pero que máis o COVID cambiou todo, non é dicir, ben, está un mes e pico ou dous, volves a seguir, non. Entonces, pero, bueno, a miña forma de, mentalmente, de aguantalo foi, eu iba todos os días, ainda que non paraba naire, non paraba ibas nada. traballar, claro. Entón, eu tiña un empleado na gasolinera, eu estaba ali con ele, algún caminero da casualidade que paraba, pois falamos un pouco con ele, depois moitos dicían que en moitas áreas non dixen entrar, pois eu iba á cafetería, facía un café, claro. Non podía entrar, ou traballei unha marena, bueno, tómate un café, tómate unha marena, pode ir ao servicio, porque en moitas áreas non lle saben ir ao servicio, cuidaito. Eso foi ao servicio, depois pasou 15 e 20 días e tiñamos unha ducha, como temos agora, duchas, que eran duchas gratis. Sí. Entón eu penso que moitas desas cousas foronse marcando a moito cliente de paso, de camión, que ao final, eso co tempo tamén, agradecese, cando están ¿no? malas as cousas, a xente collía e lavabase un pouco as mãos, e dicía, bueno, pues, xa que tú aquí, vou intentar botar unha mão a xente que tamén está fora da casa, non? A xente que está fora da casa, porque a xente fora da casa, que había áreas que non lle saban, ainda que botaran gasoil, non entraban dentro da área, É que eso era, xente que a mellor andaba 4 días nun camión para ir para baixo. Sí, nin poder ducharse, nin nada. nada. Entón, só invitaros un café, levar a tomarse unha madrena ou algo, e poder ir ao servicio, que é unha cousa básica. básico, sí. E poderse duchar, esos, moitos me dicen, tranquilo, Carlos, que eso o tempo de mañá vamos a recordalo, porque tamén te arriesgabas a que... Entón, é verdad que eu estaba con mascarilla, non sei se pasei o COVID, non pasei. Eu arrancaba para arriba, pero non había día que non pudera estar aí, ou iba a comer, bueno, que tamén comía o que había aí na oficina, ou xa chegaba hasta da tarde hasta a noite, pero porque mentalmente non podía quedar na casa. Necesitabas ver o que estaba pasando. Necesitaba ver, ainda que na oficina vías un pouco as noticias e vías o que vías na casa, mentalmente, dice, bueno, pues a ver se dentro de 3 días abre isto, non? Un pouco, en vez de pararche 2, paranche 5. Sí. Pero bueno, agora é mellor, non? Agora estás tranquilo. Bueno, ahora, gracias a Dios, incluso podo dicir que nunca pensei que fora como vai. No. De ben, dis. De ben, vale. De ben. Estábamos pensando outra vez na pandemia. Nunca, as propias contas que eu tiña a nivel contable e todo, 3 veces máis do que realmente eu pensaba. Entón, agora vas as mismas horas, porque a mí o negocio encántame, entón eu disfruto no propio negocio, vas o fin de semana botas casi todo o fin de semana, pola semana, pues, todas as tardes, menos un día ou dous, que descansas un pouco, pero cambia moito. A modo de curiosidade, vas máis pola estación, o sea, perdón, pola área de servicio, non? Non vas tanto xa por Mondoñedo? Por Mondoñedo vou, o que pasa que o que primeiro fago, primeiro vou a de Mondoñedo, estou ali un ratiño, e depois ali arranco esa, a Mondoñedo estás media hora falando cos empleados ou algo, que ali tiño obrador, e pois se tiras para ali, pola semana que chegas ali ás 3, 3 e cuarto, esa pechas ás 12 da noite, e pola sábado domingo, claro, estás cas cámaras vendo as cámaras a mellor ás 8:30 da mañá e ves un autobús, bueno, 2, bueno, 5. Ui, igual vou. Xa tiras da cama, ti tiras da cama, pos os tenis, e pois a chegas ali, esa como grazas a Dios, é seguido, pois a... Pasas o tempo, non? Pasas o tempo, tes momentos de descanso, se vas un momento a oficina e tal, pois xa empalmas tú a noite. Bueno, hasta as 12 da noite, claro, e pois a descansar. É que é moi típico, xa non sou de xente de fora, xente de aquí, ir a un viaxe, parar en Mondoñedo, ver a catedral, dar un paseíño e coller unha tarta de Mondoñedo. Sí, que é verdad. Por que crees que engancha tanto a xente? Eu penso que engancha tanto a xente por iso, por a gran, o que falábamos antes, a gran labor que fixo meu pai. Porque a xente asocia moito xente a San José de Mondoñedo corridas tartas, entonces estaba a catedral, estaba o Cunqueiro, pero moita xente recórdase disso, entonces por iso, aínda que depois o meu ideal é que pouco a pouco pois, que se queden a comer,
que a xente se queda hospedaje, que eu penso que cada vez vai máis, pero eu penso que é bon para todos, que falen do Rei das Tartas é bon para que vamos Mondoñedo, pero tamén que falen de Cunqueiro, que falen de outro local, Exacto. é bon porque os outros polos do interior o que fai falta é que ten un conjunto histórico precioso, Sí, a verdad que sí. entonces Espectacular. o bon é que vai subindo para arriba. Ti tes un perfil diferente a como era teu pai. Como foi abrirte camiño nunha historia tan longa como a que ten o Rei das Tartas? Foi un pouco, eu non teño irmáns, entonces o ano, aos 4 meses, además o meu pai foi, nada, estar un día comendo e poñese mal 3 semanas, que non é que tuvera mal un ano e baste pensando en facer cousas. Entonces, nada, foi en pleno grau cando falleceu e eu estaba daquela pois, ca tienda de Mondoñedo, ca pequeñía, e toda a vida. Entonces, depois de que morreu, pasou un pouco só, aos 2 ou 3 meses, ele e eu sempre habíamos falado co tempo de que o día mañá estaba a variante feita nacional de Mondoñedo, poñer algún tipo de negocio, tipo cafetería, pastelería ou algo na nacional, pero aí quedou a cousa. E dixen, bueno, a mí metese na cabeza e dixen, pois mira, xa que esa idea que tiñamos, vou intentar encontrar algo que non era fácil, pois cerca do pueblo, da variante, unhas frenquiñas para poñer ali un tipo de cafetería, pastelería. E, bueno, encontrei 2 ou 3 sitios, e fui un pouco a pouco comprándoas, bueno, tamén custou ben o que é arreglar toda a finca. E daquela, o primeiro ano custou moito, porque moita xente, unha que era un negocio que se mete moito para dentro, en unhas casas que tapan parte do negocio, e depois que había outro negocio de hostelería de toda a vida, na plena nacional, que conocían de todo, entón, máis que nada asociaban a café e comprar a tarta, entón uns paraban nun pueblo, pero outros a mellor para parar en Pedrino non te conocían tanto que estabas. Entón hubo que visitar autocares, hubo que visitar, porque non, claro, non podías quedarte ali, pasaba un pouco como na área, a hipoteca había que pagarla igual, que tamén foi así. Entón, ao ano xa empezaron a conocerme máis, e aos 2 ou 3 anos, pois, na tienda do pueblo sempre houve un pequeno obrador. Ese obrador pequeno, e detrás da propia cafetería de Pedrido, fixen unha nave onde fabricamos un pouco. E aí sí que pasamos os anos que pasou a Nacional sin haber autovía, cada día que aí iba máis xente, tanto xente que iba para a playa, como turismos, como excursións. E foi onde me animei un pouco, foi que, claro, depois había, desde o meu propio local, vía no monte que estaban as máquinas na autovía. Entón, bueno, quedábache a sentarte e quedar ali, depois de 25 anos, que podía ser, bueno, vivirías un pouco da xente por aí, pouco máis, ou arriesgarse, xa era o gordo, para a autovía. Entón, que a autovía sí que costou moito máis, porque aquí sí que tiñas que conseguir unhas fincas que tuveran cerca das rotondas, os límites a nivel de ministerios e todo, son moi complicados de conseguir algo así, outra cosa que tuveran dentro da autovía, pero fora da autovía é moi complicado. E dixen, bueno, xa me metí no follón fai 20 e pico anos, agora un pouco máis. Agora vamos un pouco máis. Esa sí que foi, a de Pedrido foi importante a nivel de inversión, o outro sí que foi moi gordo, é dicir, saliu ben. Se chega a salir mal, iba a ter serios problemas. Bueno, todo saiu ben, estamos contentos. Saliu moi ben, e agora, bueno, saliu unha oportunidade En Mondoñedo, non? Dos apartamentos? Sí, aí eu tiña unha franquicia xa vai máis de 23 anos na Praza Catala, unha cafetería dun rapaz que é conocido toda a vida en Mondoñedo, dunha familia de Mondoñedo. Bueno, falleceron os pais, entón, bueno, decidiron, bueno, que a mellor vendían o que é o edificio. Entón, bueno, que che parece? E dixen, bueno, dámoslle unhas cuantas voltas e pumba. Como vai, xa está listo? Este verán comezamos? Teño incluso pensado avisarvos para a inauguración, penso que en 15 ou 20 días pois inauguramos, fixe unha pequena reforma na cafetería. Que guai. Va darlle un pouco de cambio de decoración, un pouco máis de vitrina pastelera e eso. En 15 ou 20 días, pois un sábado inauguraremos, invitaremos a todo o mundo. E depois hai uns 3 pisos e un ático arriba, que pois o día mañá, aquí pouco a pouco, pois a mellor faremos uns pisiños turísticos. Bueno, ben. Pouco a pouco. Sí. Unha pregunta que se me ven a min agora. En total, cantos empleados tes? Porque entre obrador, cafetería, área de servicio... 23. Carai. Sí. Obrador... No obrador, cantas persoas estades? 2 personas. Ben. Dúas. Carai. Sí, 2 personas, pola tarde e outras 2. E a marca ata onde chega? Que quero dicir, atopar a tarta de Mondoñedo
solo en Mondoñedo ou tamén noutros sitios? No, a marca chega moi lejos. O que pasa é que nosotros o que é mandalo afora, intentamos non mandar casi ninguna, ainda que non la piden. Que veñan comprala aquí. Claro, e aparte que tuvemos varios problemas de camandas, as empresas de transporte, polo general, Pérdenas ou algo, non? Xa. As pérdenas, depois colocanlle calquer peso encima. Claro. É un produto moi perecedero. Entonces, É arriesgarse, non? Un pouco claro, a que non claro, chegue ben. chamante de Madrid ou de Bilbao, de Barcelona, oi, que ve a tarte chegou moi aplastada. Claro. Entonces, é unha tarte que é artesana, hai que comerla de un día e pico, é a maneira, é dicir, non é unha tarta para que poñer nun lineal dun supermercado, que teña 14 días, porque ao final o jaldre, é dicir, non leva ningún tipo de conservante, entón o jaldre pasan 2 ou 3 días por el, como as magdalenas caseiras que facemos, pasan 2 ou 3 días e endurecen un pouco. Está moi boas igual, porque moita xente mo dice. Mollaslas un pouco en leite. Claro, mollase con un colacao, que además unha típica madeira que a metes no colacao e chupa o colacao. Non destos que metes e rompe. Que maravilla. Vou ter que parar ali entón a compralas. No, eu teño moito cliente xa te digo, que non lle gusta nunca tarta, que non lle gustou, a maneira vamos casi 30 e pico anos facendo. É que as magdalenas, que paran solo, no, paran excursións, que a mellor che levan 10 tartas e depois as señoras a bolsa das magdalenas. Sí, que as conocen de tempo. Tan boas, tan boas. Eu provei nestas moi boas. Eu non as provei, pero... Unha magdalena moi grande, tipo mantecada. Da de toda a vida. A magdalena de toda a vida. E depois o máis importante, os produtos tanto da tarta como da magdalena son artesanos, que dicir, un bon... Joder, pues Nótase moito a man. Aí está, Sí, pues, sí, o huevo, produto local, purina, sí. é dicir, todo eso, as tartas, pues, a mellor almendra que pode haber no mercado, o cabello ángel que dicir, tú podes ter moita fama, moito nombre, pero se os produtos que lle botas non son produtos de alta calidad, venderás un mes, 2 meses, 3 meses, aos 4 ou 5 meses. É mellor pagar máis e pagar calidad. Eu prefiro que cada ano suba 50 céntimos, por exemplo, pues un produto da vosa madalenas, que a xente o agradece, pero que a xente come esa madalena e que recorda a madalena de fai 20 anos. Exactamente, sí. Eu que ve a tarta, que a tarta facemos tamén tarta de queso riquísima, tarta de Santiago tamén, pero cos ingredientes que realmente son os que hai, vos. Con los buenos, exacto. E bueno, os teus fillos, porque tes fillos, non? Sí. Están seguindo o legado ou non? Sí, a verdade que sí, estou moi contento porque este tipo de negocios que ao final ahora mesmo son grandes, pero empezaron de pequenos, ou a propia familia, sempre direi, sigue un pouco con eso, ao final pérdense. Tiño unha filla con 27 anos que está ali xa fai ben anos levando a sala de comidas, encantada ademais, chamase Patricia. E teño un fillo tamén, Carlos, que fixo pastelería na Coruña e está facendo polas tardes, axudando tamén a miña muller, pois facendo que é todo tartas novas, cookies, bizcoitos distintos. Entonces, un nun lado e outro no outro, para min é unha tranquilidade, porque además que lles gusta. Outra coisa que non lles gustar é que estuveran un pouco obrigados, gustelles moito, e tamén o día de mañá ves que estás facendo algo para que, porque hai moitos fillos de xente que ten empresas que ao final non queren, e máis en hostelería, continuar, claro, que non queren, porque a hostelería é fastidiada. Claro, eles queren continuar un pouco Sí, eles non, claro, que queren continuar, sí, tanto un como outro. Para min, xa te digo, para min é un orgullo, porque é a maneira de que, porque senón, este tipo de negocios que son familiares, con un nombre, pois ao final de mañá, cando tuver 80 anos, se chego aos 80 anos, se non chego xa non vai, pero se chegas pois traspesarías ou... Sí, hai varias opcións. Iba a ir morrendo pouco a pouco. Pero non iba a ser nunca o mesmo, exacto. Non, eu penso que non iba a ser nunca o mesmo, non iba a ser o mesmo. E depois, grazas a Deus, teño un equipo de xente na gasolinera, na cafetería, na cociña, en Pedrío tamén, moi involucrado. É dicir, sempre co empleado penso que tens que cuidalo, varoalo, unha pequena familia, sempre hai detalles e tonterías, pero... Como hai tamén nas familias. Como hai tamén nas familias, aí está. Entonces, penso que a xente tense que tamén encontrar valorada. Claro. Eu intento ser unha persona, ter un pouco de mão izquierda con unha persona, con as outras, que, sempre hai tonterías en tantos empleados, pero notase no local cando realmente a xente está a gusto, intentamos dar un servicio que non é de área a área, un servicio de mesa, un menú caseiro a un precio módico. Máis cercano. Claro, máis cercano, que moitas áreas grandes, de grandes superficies, que ao final... Chegas ali e amañate. Enorme, damenche unha bandexiña para dar,
vas tomar un café, por un café, porque teño un precio un café solo, imagínate un 40, nun área son 2,40. Sí. Imagínate. E tes que ir ca bandiasiña, e encima non é un café Bon, arábico. Entón a xente, ao final, quedase con eso e dice, eu penso a base, eu penso que, bueno, unha das cousas que foi que a área fora tan ben, que ves moito camión comendo, moito particular, depois temos unha pequena carta de sándwich, ensaladas, particular, pero bueno, tú sentes a comer unha boa hamburguesa, un bon prato, é grande, quer dizer, é abundante, a un precio tamén normal, entón Que é eso ao final importante, é moi vaise importante. comentando. Polo que nos contas, sempre fuchedes unha empresa familiar. Tes recordos dos teus avós e de teus pais traballando? Sí, eu teño incluso unha das fotos máis bonitas que pode ver na área, eu en blanco e negro, eu no primeiro obrador que tivemos, que era moi pequeniño, que era nun barrio que era Casas Novas, que temos aí unha pequena casa, na casa mesmo tiñamos un pequeno obrador, e eu cun mandil, ao lado miña mãe, miña abuela, que é meu pai, que miña abuela foi un das bases con miña mãe, porque meu pai sempre, bueno, fabricaba e todo eso, pero a hora de cando iba ás feiras e todo, era máis, ao final, máis labor comercial, e quen entraba detrás de todo eso era miña mãe e miña abuela. Entonces, esos recordos, e depois de aí, cando pasamos de ese pequeno obrador nas Casas Novas, foi na primeira tienda que tuvemos, pois tamén había un pequeno obrador que era moi pequeno, que ali mesmo no obrador, pois, facías todo, comías, e cenabas ali, porque ao final, desde o principio foi moi familiar. Depois, cando a cousa empezou a andar un pouco máis rápido, pois, tuvemos un empleado ou dúas que axudaban a facer as tartas. Pero, bueno, nese obrador tamén casi nin collemos, porque entre eu que estaba eu ali, meu pai, miña mãe, miña abuela, e unha empleada é tan pequeno que casi non podías nin andar por ali. Nin manejarte. Claro. Hasta que, bueno, despois fixemos o local o novo de Pedrido. Claro, claro. Pero daquela xa non estaba o meu pai. O sea, sempre foi empresa familiar. Sí, sempre foi empresa familiar, sí. Eu penso que é a base de moitos negocios, de que realmente, sí, aunque, bueno, a nivel de negocio, facturación, ahora estamos casi como gran empresa, pero digo que sempre ten que haber por atrás, recordo, e sempre, eu penso que é mirar sempre para atrás, ser humilde e ser constante. Intentar nunca pensar que facer as cousas penso que a xente co tempo iso veo e nunca podes pensar que eres o máis listo, non, iso é constancia, é preocuparse do cliente, penso que as cousas depois pouco a pouco van salindo. Bueno, tampouco nos podemos olvidar da túa muller e da túa nai que estuveron traballando con vos, non? Sí, son unha parte fundamental tamén. Claro, son unha parte fundamental. Miña muller, que leva ainda obra, sigue traballando, botando unha mão a meu fillo ali no obrador, e miña mãe agora xa está jubilada. Bueno, como sempre tuvo un negocio, pois entonces, bueno, incluso cando a veces paso pola casa dela a visitala, pois moitos dos papeles da área, deixo eu ali, máis que nada porque ela gustalle sentirse aínda útil, e fai ben. Entón ten unha libreta e ali apunta, repunta todo, é dicir, se a chamas ten apuntado moito máis que eu, por exemplo, a nivel de papeles e cousas destas, son un auténtico desastre, pero total. É grave que teño xente na oficina, teño xente na gasolinera e na cafetería que leva os papeles. Que levan os papeles, porque senón eu son un cerdo esquel. Igual que tiro para diante a nivel de negocio, cousas destas, papeleo, solo ver un papel encima da mesa me poño malo. Que hai que isto, onde hai que firmar? Levas a tua nai contigo, veña, firma ti. Sí, firmar miña mãe, conta, reconta, e volve a mirar o papel, e isto que... cando falta un papel de alguna cousa, mamá, ai, sí, espera que está en el caixón, tal... Que decir? Carai. Sí. Carai. Sí. No, moi ben. Así dá gusto tamén. Sí, que é verdade, sí. E, bueno, contabas que teu fillo está facendo repostería máis moderna. Sí, está ahora facendo desde fai tempo, pois, outros tipos de tartas, moitas tartas tipo mousse, moita tarta de lotus, moitos distintos cookies, distintos bizcoitos, moita tarta de menú caseira, do menú que damos ali, unha tarta de menú, non esas tartas de menú que compras ultra congeladas. Entonces, é moi ben. A parte que lle gustalle Que guai. Gustalle facer cosas distintas. Entonces, tamén están a venta tamén no... Tamén están a venta, sí. Ahora, sobre todo no local que abramos despois na plaza, pois
Antes non había unha vitrina para estrear realmente, había só as 3 tartas típicas, por aí sí que inauguramos unha vitrina grande cas cousas todas novas, entón tamén é unha forma de dar a conocer máis os produtos que máis que nada estaban ahora mismo en Abadín solo. Claro. Crees que un pouco do que fai especial non só ao Rei das Tartas, senón a todos os negocios familiares, é iso, que son familiares, que son auténticos? Sí, eu penso que se nota. É dicir, non sei, a mellor vas a moitas capitales que ves que hai xente que a mellor un negocio precioso, super decorado, tal cual, pero ves que non está o jefe nunca. Que hai un cargado, a mellor xente de moitos cartos, inversionistas que invirten e poñen o que... Eu penso que ao final a xente co fondo, a mí, por exemplo, na Coruña vou moito, gusta ir moitos aos sitios, pero que ves o se non está hoxe, está mañá, pero está. Sí. E ven a saludarte, coño, que tal Carlos, que tal por aí, como che... Quer dizer, ese trato, penso que a moita xente que lle gusta, outro un trato un pouco máis, un gran inversionista, máis frío, sí, que igual que invirte eso, invirte en edificios, que están os encargados, que os encargados poden ser vos, pero bueno, ao final non está por atrás a persona que a veces, eu penso que tamén a veces, que lle pasa? Que cando che costa moito conseguilo, tómalo con moito cariño, cando mellor che dan pagado, feito, a porta aberta, é un gran inversionista que lle pon ao fillo, está o que non lle custou tanto a iso, pois iso, ao final, se sale ben, sale ben, se sale regular, pois pecho aquí e abro a mañá, entón aí sí que... Eu penso que as cousas que tamén que lle pasa a meus pícaros, que tenche que costar facelas. O valoras o doble. Exacto. Valoras o doble, o ter momentos bons, ter momentos malos, entón, cando realmente está ben, pero valoras eso que che costou. Entón, intentas seguir sendo constante con eso, porque sabes o que hubo atrás. O traballo que levou. O traballo que levou, e o que costa, e a parte que o traballo que levou é o que tens que seguir tú intentando que se manteña, porque non podes pensar que competencia sempre hai, entón non podes pensar que todo vai ser perfecto, non? E encima tes fallos, como todos, sempre hai historias, entón tens que intentar que esos fallos sean o menos posibles. Claro, totalmente de acordo, a verdad. Se recordamos ao teu pai, que dirías que o fixo especial? Ser o Rei das Tartas ou a maneira que tiña de tratar a xente? Eu penso que a maneira de ser de tratar a xente. Xa te digo o que dixen xa antes, o mellor legado que me deu o meu pai é toda esa xente que pasa por aí, xente maior, co cariño que che falan del. Eu penso que eso non hai cartos que o paguen. Claro. Eso non se paga con cartos. Os cartos ou se veñen, ou se tens, e mañá non tens. Pero ese recordo... Dunha boa persoa, non? Dunha boa persona, eu agora menos, pero eu cada mes e medio, 2 meses, pois vou eu pola miña conta, co meu coche, aparco ali, vou ao cementerio, sento-me ali e falo un rato con el, a miña maneira. Exacto. E conto as cousas. E para min é como un relax, e cando vou montando os negocios, e cousas de que foron salindo ben, pois eu acordome cando acababa de montar Pedrido ou Abadín, pois depois de quedarme un relajado un pouco na casa, depois dese barullo da inauguración, sempre tiña un momento ese de relax, de estar eu pensando e cavilando, como diría, joder, e depois hai moita xente que das cousas que máis che gustan, que che paran e que che din, Carlos, teu pai ahora mesmo estaría moi orgulloso desto que tú vas facendo. Era o que queríamos preguntarte tamén, se pensas no orgulloso que estaría de ti a día de hoxe. Sí, o penso, sí que o penso. O máis bonito que hai moita xente que quería moito o meu pai, que cho dice, e cando cho está dicindo, dícecho do corazón, incluso hai moita xente que cho dice cas lágrimas nos ollos, moitos amigos do meu pai. Eu ese rato, para mí, cando mo dice, e dou a volta, para mí é como un chute. De enerxía, de todo, de enerxía, de todo, e dice, que bonito porque cho dicen de auténtico corazón. E non é cho dicen 2 ou 3, pero moitísima xente. Moita xente. Que teu pai debía de coñecer a toda a Mariña mínimo. Claro, e depois agora que chega o bon tempo, moita xente de fora. Claro, que pasa por ali. Que che paran aquí de Madrid, de Barcelona. Xente que veranea de toda a vida, paran ali. Paran ali,
Se eu dicen unha vez, vou ben che dicir outra vez. Claro. Bueno, imos pasar agora a parte, bueno, non Sí. sei se Tania quere preguntarche No, algo máis. vamos pasar a parte de preguntas rápidas. Exacto. Está ben, Preguntas rápidas, un pouco o primeiro que se che veña a mente. Está ben. Vale. Bueno, comezo eu. Dalle. Cantas tartas crees que levas comidas na túa vida? Ou magdalenas, porque xa... a mellor levo comido máis magdalenas que tartas, Sí, Entra mellor para desayunar. Tartas teño que ter cuidado porque teño o azúcar moi alto. Ai. Entón agora son parei, pero levo, non sei, moitas, non sei, aquí número 100, 200, moitas. O que pasa é que eu nunca comes, é dicir, acaba de sair a tarta do forno, colles un cachiño e comiche ese cacho de tarta. Exacto. Claro. Que decir, Tamén din que en casa de herrero cuchillo de palo. tamén. Se che conto un secreto, a min o cabelo de Ansel tampouco me volve tolo. Xa. Gustei máis o bizcocho e Xa. almendra, co cal, sí, pero bueno, sí que levo comidas moitas. E magdalenas, moitas. Mantecadas, moitas de desayunar, incluso de noite. O famoso que dirías que foi máis simpático de todos os que pasaron por ali, que ti recordes moi ben. Pois o famoso que foi máis simpático que pasaba por ali, eu acordome unha vez que fóramos a visitar a Lugo a Bigota Rocé. Sí, que fóramos estaba unha sala de festas e a forma de ser del e todo Sí. eso, non sei, vino moi entrañable. Chamoute a atención. Sí, chamoume a atención, sí, fóramos un paeo, sí. E o máis larpeiro? Eu penso que os piros casi todos. Todo. Todos levaron a tarta. Todos levaron a tarta e todos, a mellor que unha vez ao ano mandaba eu unha tarta, eu penso que o 80% de que sempre lle regalamos unha tarta ao ano, meu pai se apuntaba a todos, a tía todos tal, sí, mándamela para as navidades, penso que Todos. non hubo ningún, sí, no, casi todos. E cantas veces ao día dirías que che preguntan pola receita? Porque con tantos anos as espaldas... Sí, non tanto, preguntan, Sí. preguntan, pero bueno, a xente sabe que, bueno, os ingredientes todo o mundo o conoce. E, pois, a receta, dentro dos ingredientes, pois, bueno, un pouco tes o tema de almíbares, algo, unha cousa especial que é un pouco de secreto, entón tampouco vas contalo. Entón, basicamente, contas o que realmente leva. Almendra, bizcoito, cabe de Ansel, e outro un pouco a mau de cada persona e a forma de facelo cada persona. E quen dirías que era máis famoso en Mondoñedo, teu pai ou a tarta? Eu non sei, eu penso que a tarta é un produto conocido nese momento, pero que realmente lle deu valor a ese produto da conocido era Foi era teu meu pai, sí. Se o teu pai tivese Instagram hoxe, Sí. cantos seguidores tería? Eu penso que sabe Dios. Sabe Dios. Eu creo que 1 millón, Ao millón chegaba, Sí, eu penso que o que dices tú, sería influencer, sabe Sí, Dios. sí. Armaría... Estaría verificado xa Claro, como o rei das tartas. claro, Con TikTok, sí. Que eu, sin embargo, nesas labores, pues, ando moito máis coso. El sabe Dios, que imagínate Iba a estar daquela... dos primeiros, eu creo. Claro, imagínate aquela que non había nada. El buscouse a vida en programa de televisión a nivel nacional, Ok. que era super complicado chegar aí, Sí. porque ainda que invirtieras en publicidade, tampouco se podía, porque non había medios a nivel de empresa. Claro, ali era ter a sorte de que te, Era te ter a chamaran, sorte, ¿no? botar amistades, preocuparse con un co outro, algo moi raro. O que me dicían na Coruña nas redes públicas, mira, pégate aquí al lado do teu pai e aprende. Aprende. Aquí pouco máis vas a aprender. Te mandan para casa con unha palmadiña, Sí. veña, con teu pai. Sí que é Tiña o verdad. mellor profesor na casa. Sí, sí que é Exacto. verdad, sí. Bueno, o peor invento que lle poderían facer a unha tarta. Eu penso que o peor invento que podían facer unha tarta é que os produtos esenciales que intenten ir a precio. Entón, iso é o peor que hai. Que unha tarta que ten que levar bizcocho que non seña bizcoito. Que unha tarta que levar almendra que non sea almendra marcona, mellor que pode haber no mercado. Que unha tarta que ten que levar cabelo Produto bo. seña, claro, é básico. Produto O hojaldre bo, sí. teña feito con materiales bons, son moito máis caros que o normal, pero claro, tú non podes vender unha tarta de almendra a 6 euros. Claro. Se realmente leva almendra, se leva Claro. fécula de pataca, pois entón, claro, Claro. como moitas que hai nos supermercados. Xa. Eso. Un sitio de Mondoñedo que nunca falla para ti, que digas ti, vou pa aquí que gustame moito. A nivel de pasear, Sí, por iso en parte me anime, eu penso que a Praza Catedral, é preciosa. sí. Eu penso que a Praza Catedral é máis, eu anime moito polo tema do edificio porque eu penso que ten un encanto. Ten un encanto cando Toda son as razón, festas sí. e cando son as San Lucas. Bah.
esos cabalos, baixada esos espectacular. cabalos que pasan por diante da plaza, de noite, como está iluminado ahora mismo, que dá gusto vela, que dicir, aí fixan unha gran labor a nivel de patrimonio e todo. É destes sitios que mellor vas a outro sitio a pasar unhas vacacións que a veces non valoras o que tens na casa. Exacto. E isto, bueno, que preciosidade. O entorno, o casco histórico, é precioso. É moi bonito, moi bonito. Entón, eso é... Porque que andes polo casco histórico é encantador. Algo moi típico da Mariña que te encante. O mar. Sí. A mí o mar sí que me... Gústache? É máis que me relaja. Praia ou montaña? Playa. No, Ai, playa, ai. pero non de playa, playa de que ver o mar e pasear por ali. De meterme a pasear pola playa, menos. Sin mar. Sí, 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 sí. Bueno, Pero o mar sí que me gusta moito. Madrugar ou pechar o local? Bueno, hai días que fago as dúas cousas. Madrugo e pecho, pero polo general, últimamente estou intentando ao mediodía pechar. Más que nada porque senón o corpo Non aguanta, sí. non aguanta o ritmo de traballo que hai, sobre todo en Abadín, 15 horas ali, sábados e domingos, sí que os boto, pero pola semana ou paras un pouco, ou mellor tuve fai un ano un pequeno susto, entón medio che dice, hasta aquí hemos llegado. Entonces, hai que tomar as cousas con calma. claro, hai que tomar a cousa con calma. Que, bueno, que tampouco as tomas, porque medio estás na casa descansando e estás co móvil e cas cámaras, Sí. pero bueno, hai De outra que, maneira. a ese nivel hai que tomar un pouco con tranquilidade, porque Sí. primeiro é a salud, Se non hai salud non hai nada. non é salud, non é negocio. Para ti, cal dirías que é a mellor forma de tomar a tarta de Mondoñedo? Porque a min ocórreseme agora mesmo, por exemplo, co Coffee Urban Roasters, que nosotros temos o Coffee Urban Roasters sempre de Sí. man, creo que para mollar a tarta vai estar iso. Ou as magdalenas. Ou as magdalenas, sí, Ou sí, as magdalenas. Sí. E senón, pois o típico, na casa un colacao, un café con Vasín de leite, leite. un chocolate. Sí. Oi, un chocolate cunha magdalena. Chocolate. Eu moitas veces comías sin nada, Ah, que están sin buenísimas. nada. Sí, sí, sí. Acabas de salir do forno, comelas Boa, sin nada. recén feita, así calentiña debe estar eso. Sí, a mí quentiña que me encanta. A mí tamén. Así, A non é a recén primeira vez feito. que vou ao local de Pedrido, que acaban de salir as madalenas, está un pouco, ahora xa teño que, porque teño o azúcar moi alto, Claro. entón, que teño que... Bueno, si queres que vayamos a probalas, tes Nos- aquí nos as vamos, dúas que vamos. Nos un día vamos. volvo, os traes un detalle, pero outro día traigo outro detalle. Bueno, Que valen para tomar aquí pola mañá con café. para el con cafetín, leite. pois moi Sí, ben, moi ben. Algo que che siga facendo moita ilusión despois de anos? Pois, o día a día de subir a área, para mí, o día a día Ilusión. de estar ali, é que, pero todos os días, para mí é unha ilusión moi grande, sí, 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 ver que algo que costou tanto salir, facer un salto do local primeiro aí, que ao final, se fora por comodidade ou por todo, pois quedabaste no local primeiro de Pedrido, e ver eso, eu moitas veces, pois, a media tarde, cando está un pouco máis floso, paseo por onde están o aparcamento de camións, que casi nadie te ve, porque te vas para o fondo, e estás tranquilo paseando, e miro, e remiro, e volvo a mirar. Entón, a min, eso é como unha terapia, para min, Xa. de verdad, é como unha auténtica terapia, sí. De todos estes anos que levas traballado, con que historia ou con que anécdota quedas de todas as que viviche? Porque non creo que foran poucas. Pois cunha así especificamente é complicado, é complicado. Bueno, acórdome unha vez, cando pouco de abrir, unha cousa que foi chocante, que área pouco a pouco, que a vez non había casi aparcamentos, é dicir, aí chegas de noite e casi, grazas a Dios, non te iba a aparcar, pero bueno, as plazas o primeiro ano quedábanse cortas, e todos eu tiño o que teño de plazas. Entón eu buscaba a vida, cando eran as 12 da noite, unhas 11 e pico, estaba a pechar, e chegaba moito camión que non había plaza. Entón eu dicía, bueno, pues, de aquí teño que sacar máis plazas, ende que non teñan pintadas no suelo. Entón eu, pues, cando os coches iban e quedaban as plazas dos coches, metía un camión, pues, ocupando todas as plazas. Claro. Cando outra zona quedaba libre de coches, cando está a zona de botar o aire, Sí. que ali nunca aparca naide, a poñía 3 en fila. E acórdome además foi un camionero estranxeiro, entón
el chegou, claro, a veces chegan fora de tempo, entón, claro, te intentan aparcar, ainda que seña un deseño, porque xa non pode mover o camión, que aparcan o camión ou paran despacio, non queren seguir, non tían, entón o home deu voltas, estaba chovendo a cántaros, chovía e tal, eu sempre salía por fora a ver, collín o paraguas, salín a fora e tal, e fun a falar con ele, e o tipo, nin eu sabía explicarme, nin tampouco sabíamos, pero bueno, aparcamiento, entón ao final encontrei un rinquincho aí, un sitio que te dice un pouco que está pegado aí á zona dos cas, dos pícaros, na zona tamén dos infantiles, e metínos así un pouco de esquina, e o paisano saleu do camión e quería ir tomar agua á área, e claro, vimos que a capucha, e tal, claro, e dixo-me, gracias, usted, dixeme o paisano, falaba medio castellano, usted aparca coches, Para darse un euro. De gorrilla. Entonces, ahí está, entonces, dixome, sí, aparca, muchas gracias, sacamos, acordaremos sempre. Toma todo, gracias. Dice, no, hombre, no hace falta. No, además, sí, aparca coche, gorrilla, bien. Dice, ya, mal. Entonces, meteos a tomar un café adentro, fui para a oficina, quitei a chaqueta, e pasei pola cafetería, e metíme na cocina. Entón, o tío quedouse ca copla, non? Claro. E este? Entón, pregunto yo a un camarero. Digo, gorrilla, gracias. E o camarero. Gorrilla que... Que gorrilla? Se o dueño. Do paisano. Nunca vi dueño haciendo una parca coches, nunca lo vi. Yo ando por Europa y nunca me ha pasado semejante cosa, lloviendo y aparcando los camiones. Son de estas cosas que... Sí, no, para olvidarlo. Para olvidar. Quedóme grabado. Ostras. No sé, alemán o inglés, pero entendí algo castellano. Qué bueno, sí, señor. Sí que é verdad, sí. Contanos agora, dúas mentiras, que digas ti estas dúas son mentira, e unha verdade, e nós temos que intentar adivinalas. Sí, é como un pouco un xogo. Sí, relacionado contigo, coas tortas, o que queiras. Dúas mentiras e unha verdade. E logo nos adivinamos. Relacionado cas tartas. Co que queiras. Nós temos que adivinar cal é a verdade. Ten en conta tamén que coñecemos a teu pai, pero non coñecemos moito a teu pai. Claro. Podes xogar aí con eso. É complicado, Pois dúas mentiras, pero claro, todas relacionadas comigo, co meu pai. Ou co que queiras. Co que ti queiras. Eu, de novo, fui un gran xogador de tenis, ganei varios premios de tenis. Sí? Sí, cando era novo. Aí temos unha, verdade ou mentira. Tío que dicir se é verdade ou mentira. No, tens que facer... Tens que dicirnos as dúas mentiras e a verdade, pero bueno, no orden que ti queiras. A nivel deporte, eso, do tenis, e depois tamén cinturón negro de karate, tamén, sí. E depois, pois, cando fun unha vez ou dúas a Marbella, servir os banquetes de Tallasé, tamén. O de Marbella creo-mo. Cal é a mentira e cal é... Yo creo que o de Marbella é verdade. Tengo que dicirlo, non? Sí, eu... Ti que dis? Eu digo de tenis. Ti dis que o de tenis é a verdade? Sí. Uf. Cal é a verdade? Pois mira, o tenis jugaba, pero malísimo. O karate non pasei de cinturón amarillo. Bueno, volvo. É que o de Marbella... Dite que ten outra cosa. O de Marbella sí, porque ao pouco de fallecer meu pai, un gran amigo do meu pai, que era paparazzi, chamaba Sotero, que era gallego, era dos primeiros paparazzi que houve en Marbella, que quería moito meu pai. E un pouco de morir meu pai, salía a oportunidade que había uns banquetes con Nila Bombisman e todo eso. Entón, ele conocíame e dicime, Carlos, si te atreves, como facía tu pai, vente, pon a chaqueta e levoche uns cuantas festas. E imos. E disse, bueno, pues, e fui, sí. E botei un pequeno discurso, ali era unha festa onde estaba con Nila e tal. Bueno, a verdade que a festa era unha cena con unha festa que cando salín eu cas tartas eran as 7 da mañá e penso que ali xa hasta non se enteraban se era gallego ou non era. E se levantou, prender. Pero sí que fun, sí. E aí saquei un montón tamén de fotos antiguas. Claro. Da xente de toda esa da antigua, ya sei de Marbella, que agora penso que eso xa case non queda nada. Pois eu xa te miraba con codo de tenista. Sí, con codo de tenista. No, suguei, pero bueno, un desastre. Bueno, e para terminar, hai algún momento no que digas quero repetir toda a miña vida que che quedes aquí e agora? Non, eu penso que
todos son momentos de atrás, entonces todos son momentos bons ou malos que pasache, entonces calquer vivencia que fuche pasando, dache aprender, entonces incluso tuveche vivencias que che marcaron a nivel personal e incluso a nivel de negocio, entonces é o que che fai espabilar, eu penso que todos temos cousas que pasámoslo ben, pero outras cousas que pasámoslo mal, tanto a nivel familiar como a nivel de negocio, entón eso vai che marcando, incluso che vai facendo pois, máis duro a nivel do día a día, entendes? Máis que nada iso. Vaiche enseñando. Vaiche enseñando. Sí, Eu hai que penso mirar que non pa ten todo aprendido, ten un problema. Exactamente. Pois, Carlos, foi un placer terte Encantadísimas de por terte aquí. Pois moitas gracias. Temos bueno, estamos falando de tartas. Tanta tarta. Unha Que nos tartiña traes por aí? de Temos regalo. fame xa. Vale, para que despois Unha Vamos a tarta, abrila. Unha sí. tartiña. Para que a ves a Tania. Aí está. Aquí está. Ai, Dios, que pinta. Buf, Ahí está. é que isto xa cheira. Buah. Además, é lai, eso non engorda nada, No, solo de vela. Solo de vela. Tania, xa sabes. Así que Ahora probarei, ¿no? probades un cachiño. E outro Te día, enseño aí, ao vir arriba deu, traemos unhas mantecadas caseiras Aí. para desayunar. Pararemos nos en Mondoñedo algún día coller unhas magdalenas, Sí. Eso non é problema. Pois nada, foi un placer e podes volver por aquí cando Cando queiras. queiras. Pois moitas gracias por invitarme, a verdade que sí. Que moi agradecido.